Emerxente Podcast. Bueno, pois aquí estamos, novo capítulo, nova oportunidade para todos os artistas emerxentes de aprender, de evolucionar e de coñecer, bueno, como andar neste camiño do arte, da música e demais. Hoxe, precisamente, creo que vamos a profundizar moito neste tema e creo que vamos a enchernos de sabiduría. Moita sabiduría. Eu creo que sí, sobre todo para todos os emerxentes que nos estades vendo, artistas que estades arrancando as vosas carreiras. Creo que é importante ter un pouco de perspectiva de primeira man, de como se vive eses comezos e que mellor que unha persoa que xa pasou por moitas etapas artísticas e agora creo que se encontra nun dos momentos pois máis estables, por decirlo de alguma maneira, na súa carreira. Así que, sin máis dilación, Brocket, aquí temos. Un placer estar aquí. Un placer, tío, terte aquí. A verdad que levamos tempo sin mirarnos. Moito tempo. Claro que aquí hai moita historia, Sí. Bastante, claro que hai moita historia. bastante. Claro, aquí para os que... Me imagino que algún dos que nos está vendo pode que incluso escuitar a cancións nosas. Que se algunha xa teñen xa 6, 10 7 anos. 10 anos? Para Pumpá, É verdad, esa foi a primeira. Esa foi a primeira. Con Malleiro, tío. sí, É temazo, a verdad que quedou un temazo. temazo. Claro, para poñerte Xa choveu, situación, claro, para poñerte situación, un dos primeiros temas que, por exemplo, eu saquei a luz ao mercado, por decir, que me lancei como artista, foi unha colaboración na que participou Brocket, e foi a primeira vez que o coñecín no estudio. O sea, foi por mediación de Sete Sousa, o noso produtor. Sete Sousa. E Alberto Malleiro foi como, pois este chico tal, non sei que, nos xuntamos e dende aí, pois, moitísima historia. Así que, non sei, para introducilo, falalle un poquinho para a xente que non te conoza, que imagino que moitos te coñecen, pois Bueno, quen eres? Eu son Brocket, veño desde Tomiño, son da zona de Baixo Miño, e empecé no mundo do rap, como ti ben sabes, aos 16, 17 anos rapeando no Mítico, no parque, cos colegas, facendo cousas que non tens que facer, pero bueno, ao final son cousas que para ir aprendendo, vale. E nada, logo foi cando prácticamente conocín a Xenia e empecé a facer, deixei o rap un pouco máis de lado e empecé xa a facer cousas como máis comerciales. Que a verdad que a min axudoume un montón, abriume tamén moitas portas. Que de feito podo dicir tranquilamente, super orgulloso que hoxe en día se conseguí moitas cousas foi por todo o que aprendín de Xenia. Bueno, miña nai, Hostia, pues qué bonito. Gracias. No, a ver, é verdade, creo que aprendimos, nos enseñamos mutuamente. Creo que aprendimos entre todos, e o que falábamos antes, o que falábamos outro día na entrevista con Virginia, eso de o exemplo que puxemos de Quevedo, non? De que se xuntaban varios artistas e entre todos conseguiron que funcionara Quevedo, non? O que triunfara. Eso era un pouco que estábamos intentando nós aquí, non? Para xuntarnos entre varios. Ao principio éramos el máis eu. Sí, acabamos sendo... Empezamos sendo 4, creo. 4 ou 5 éramos Sí, tranquilamente, por aí, con 7 e tal, o equipo e demais. Éramos varios artistas apostando pola carreira. Pero antes de meternos aí, de onde ven todo isto? Quero dicir, porque eu teño un recordo, estando contigo unha vez na tua casa, que me contabas que tú tocabas a batería cas cacerolas do tua nai, sendo moi pequeno. Claro, entón, de onde ven esta rama, tío, musical? Meu abuelo fai moitos anos, non recordo o ano exactamente, pero tiña unha banda como a que tiñas ti de batemento, pero bueno, daqueles anos dos 60, 50. De gaiteiros? No, el tocaba o clarinete. Amigo. De feito, ainda os teño na casa, creo que, se non me equivoco, están guardados na casa. Meu irmán tamén foi músico, tocaba o saxofón, bueno, tocaba varios instrumentos, pero no que tocaba sempre era o saxofón, e tocaba na banda de Goián. Logo meu primo maior, un dos meus primos, foi batería dunha orquesta, xa no mundo da orquesta, que a súa muller daquela pois era cantante, non recordo o nome da orquesta, pero sei que era unha orquesta, de feito ele tocaba con 2 baterías a vez. Era unha locura. Sí, tocaba con 2 baterías, sabes? Con 2. Ostras. Eu, de feito, acórdome de pequeno de miralo en Tomiño, nas festas do Alivio, flipar. Eu xa moloume, sabes? Claro. E aí foi cando un día, pues miña nai achoume na cociña que roubei as tortillas todas e empecé a... Todas as tortillas apoyadas, as cucharas de madeira partidas, todas. Boa historia, Claro, así empeza. Empecé así no mundo da música. Claro, se te fixas como contaba Virginia, ¿no? Que ao principio grabaronla cantando a canción do Can, ¿no? Como era esa canción? Sí, no, do Can no. 6 anos. Ping-pong e de cartón. Efectivamente, xusto. Con 6 aniños, sabes? Se estaba, pois... Quero dicir, tú ao final empezache por aí tamén. E no teu caso, hai antecedentes musicales, o sea, xa tiñas xente na familia. Si te pos,
clarinetista, saxofonista, batería, montas unha orquesta. Xa montas un monto trío. orquesta, que pasa? Tú cantando? Eu non estudiei música, son sincero, eu non estudiei música na miña vida. Al final é todo, É do se aprendín todo de... Claro, tú entrenache a tope. De ouvido, totalmente. Claro. Entonces, despois deso, tú pasas a mundo de rap, Sí, non? cale como Claro, un pouco como esa progresión. fase. Sí. De aí, se non recordo mal, creo que cando cheguei ao instituto, meu irmán seguía tocando o saxofón na banda, meu primo xa estaba retirado xa do mundo da orquesta. Troume a curiosidade, porque miraba algúns no instituto rollo como a rapear e tal, e eu daquela non escoitaba rap. Eu, de feito, a primeira canción que escoitei de rap enseñou meu irmán e foi a mítica de Eminem. Sí. E aí foi máis ou menos como mola misto, sabes? Pero bueno, ao final acabei empezando tocando a batería na casa, pediñe a batería ao meu primo, regaloume para o final e xa non usaba. E nada, empezábamos na casa así a facer o parvo. No meu cumpleaños, meu irmán co saxofón, eu co batería, bueno, Sí. rompíamos todo por calquer lado. E nada, hasta un día, tío, que xunteime cun amigo moito maior que eu, que estaba escoitando a Arce. Sí. Escoitaba a Hard na época de que sacaba Alquimia, que, bueno, que estaba aquí en Galicia. Sí. Empezou a flipar iso, tío. En plan, como rapeaban ese doble tempo, que de feito eu sempre rapeaba en doble tempo, non sei se te acordas. Claro, sí. Flipoume, tío. E dixenlle aos meus colegas, buah, tío, quería empezar a rapear, o sea, Sí. mólame. Pero nunca me apoyaron Claro, nesa decisión, sabes? Que importante eso que xa falamos en moitos podcasts, o teu entorno como artista, o teu entorno coa Pero xente que... eu entendo. Sí, claro, entendes Porque ao o final, o sea, non os considero personas normales, pero bueno, para que me entendades, non estaban acostumbrados a que un amigo do grupo pois queira meterse nese mundo, sabes? Ao final xa sabes que isto que ao final a xente... Pensamento, onde vas, tío? Exacto. Onde vas, tío? Exacto. Claro. Pero non, tal cual. Tal cual. E dixen, tío, paso, vou facer o que me salga, vamos, que me dé a gana. E empecé a ir ao parque. E no meu pueblo en Tomiño había un chaval que rapeaba, chamase Ángel, se non me equivoco. E rapeaba moi ben, tío. Eu miraba para él, tío, flipaba, tío. A mí isto non me sale, tío. E nada, eu encerraba na casa, tío, escutando Arce, bueno, mítico, Arce, Natos y Bor, Hard, escoitaba tamén algo de KCO. Escoitaba un pouco de todo, porque quería escoitar todos os raperos que había e poder coller ideas para eu logo desenvolverme. Fui na acabei rapeando igual que Arce. Prácticamente igual. Que de feito é meu ídolo. Sigue sendo desde aquela. Si no mundo do rap, Arce, Sí. ¿no? E sí que é certo que si os escoitas nos inicios e tal, sí que notas esa inspiración sí que notas. Nada, tío, empecé a rapear no parque, miña nai dicíame, deixe facer iso que só dice moitas palabrotas. E dicelle, ma, estou facendo o que me mola, non vou chegar a nada porque é por facer cos colegas das risas. E hasta un día, tío, que conocín a un chaval de Mos, a Daniel DF, non sei se chegaste ti a conocelo. Non chegaste a sacar un disco xuntos? Sí, sacamos un disco. Por y para mí, chamábase. Acórdame, sí. Boas épocas, a verdad que foron boas épocas. Tío, él axudoume, pero como se fose un amigo, tío, de toda a vida, tío. Meteume na súa casa, díxome isto, pois mira, así. Empecé a rapear con él, a gravar temas, a lanzar temas. Incluso fixemos discos, íbamos a Pontevedra, a Santiago a vender os discos que gravábamos, o vendíamos por 2-3 euros. A rapear na calle, en Príncipe. O camiño do artista de antigamente, que agora está se perdendo un pouco por era digital, o traballo que tiñas que facer se que eras... E era brutal o que te enseñaba eso. Sí. Sobre todo a perder a vergonza, tío. Efectivamente. A vergoña moi importante perderla, sí. Que é súper importante para os artistas, porque tú estás na túa casa a día de hoxe cun móvil, te grabas tal e cual, pero non é o mesmo que enfrentarte a personas. Sobre todo nun entorno de parque, por exemplo, que estés aquí. Sabes? Estés aquí unha calle ou tal. Como che contesten ben, abucheante xa queres ir pa cama a dormir fora, sabes? Pero non, a verdade que foron épocas bonitas, tío, no que aprendín. Pero ahora que dices, perdona que quero facer un inciso, tú nunca che cuadrou de estar en Vigo, por exemplo, que eso era moi común, e que che viñera un rapaz ou así, e che xera, mira, teño este disco en unha bolsa de plástico, mismamente, teño este disco, fixo no eu cos meus colegas, tal e cual, vendocho. Nunca che cuadrou ou algo así? Nunca cadroume iso. Xa máis? Non, nunca. A mí me cuadrou un montón de veces. Pode ser que iso máis, eu penso que ao final Vigo é unha cidade moi
é moi extensa e ao final creo que estas cousas cadran máis En certos concellos máis en concreto, en certos sellos máis como dicirlo, máis de agora non me sale a palabra. Máis fora do centro. Máis fora, sí, máis fora do centro, sobre todo máis acolledores, máis de ti máis seu, sabes? Eu penso que máis atópase máis É que cando dixo do disco, ese disco que estás mencionando, eu compreino aquí en Salceda, tío. É verdad, contaronmo. Eu comprei ese disco en Salceda, tío. Contaron. O primeiro disco que ele sacou co seu colega, pois o día da feria, creo que era no mercado, estaba, creo que ou sería él ou sería un colega del. Eu creo que estaba Daniel DF e outro chamábase Jaco CDC, que en Vigo foi un rapero moi coñecido. Xusto. Estaban vendendo os discos, tío. Sí, Eu comprei o disco porque foi como, joder, pois claro que sí, encantado de apoyar, de axudar, tío, claro. A min ao final non me cadrou, pero bueno, que non digo, claro, non digo que en Vigo tampouco non cadrasen esas cousas. No, a mí sí, nunca, sí que a mí nunca pasaba, me cadrou, pero sí que gustame moito que ao final é como se apoia o arte, como se queres de verdade ser artista, se queres ser músico, a maneira que tes de conseguilo, a verse disto, facendo polo teu gusto, tendo que vender os a man, como pasa moita xente, sabes? Sobre todo que nos compraban máis os discos eran as persoas maiores, tío. As persoas maiores, para apoyaros. Porque flipaban, dicían, pero que facedes, sabes? Plan, Sí. non estudiades, non traballades, nos queremos rapear e pasalo ben, salo ben. E a xente maior lle encantaba eso. Claro, igual lle rapeábamos aí facendo un pouquiño parvo, sabes? E botábanse a rir o mítico, non? E ao final, pois mira, en vez de darnos 5 euros nos daba 3, que ao final era con que pagábamos os videoclips, sabes? Ou con que comprábamos o material po estudio. Ao final daquela grababa dentro dun armario, tío. Hacíamos a roupa toda e grabábamos dentro do armario. Un armario de 50 centímetros. Que pasada, chaval. Aí están os comezos. Aí están os comezos. E dos comezos ao que eres agora. Como foi dando a evolución ata chegar a ese momento culme que diste, bueno, pois agora pois estou xa moi asentado, xa podo facer os meus temas ben. Claro, sí que hubo un salto importante. Claro. Aí un salto importante nun momento da tua vida. Sí, bueno, foi cando xa me xuntei aí contigo, que aí foi de verdad como mirei que a cousa podía ir guai, porque como te dixen, de ti foi prácticamente o que aprendín casi todo o que sei hoxe en día. Despois de estar con este chaval, con Dani DF, saquei algunhas cancións en solitario e demais, eu empezaba a gravar con Sete, se non recordo mal, porque era o único produtor que coñecía a través de, bueno, conocíno a través de Alba. A través de Alba, claro, sí, verdad, que é a mellor amiga de Sete Sousa. Non, Sete Sousa. Sete Sousa. Foi cando saquei, creo que 2 cancións con Sete, foi xa cando, non sei se falarme Malleiro. Falarche Malleiro. Enviárame un WhatsApp Malleiro. Realmente foi Sete, quen dixo, oye, creo que neste tema podría entrar que flipas este chaval. Sí, porque estaban buscando algo máis con unha parte máis rapeada, non? Precisamente. E tú xusto fora cando sacaras o tema de Tutto Bene. Tutto Bene, ese tema, escuita, ese tema é o típico tema que o mellor tú agora, non? Ou mismamente, eu teño temas tamén que boto a vista atrás e digo, bueno, pois ahora non me representan. Pero nese momento, sí, nese conocía momento, todo Dios. Sí, tío, sí. Conocíamolo todos ese tema. He de decir que pasei no mal con esa canción, tío, porque... Ibas a calquer discoteca de tú e todo Dios o cantaba ese tema. Foi como un paso de... que ao final era todo rapeado, pero foi como de pasar ao rap, como do rap a sonar na discoteca, prácticamente. Sí, xusto. E eu ese tema, tío, fixe, non sei, nunha noite, en 15 minutos, prácticamente era todo prácticamente o mismo, non? Pero... estaba na casa, todo bien, tutto bene. Que hasta busquei o que era tutto bene, tío, sabes? Eu non me enteraba de nada. Eu que quería pasarlo ben e fora. E xe, vou sacalo, porque daquela era así medio loco da igual, o que decía. Sí. Cando lancei pasei no mal, tío. Porque todo o mundo se reía, a donde vas, quen te crees, sí, tal, con isto, moi criticado por tal. E dun día para outro, tío, a través dun colega de Michi, de Miguel, sí, que conocía ao dueño da discoteca Nubis en Tui, dixenlle para meterme a cantar ali, totalmente gratis. De feito, dixenlle, se fai falta, vendo entradas. Puxémonos os dous a full para quedar ben con el, para que seguira contando con nós, sacaba máis música, pois seguir cantando ali e demais. Chegamos a vender 1000 entradas, tío. 1000 entradas, chaval. Na porta, o sea... Ese foi igual o momento en que dixeches, vale, agora sí, sabes? Aí eu coño unha motivación, tío, que flipas, tío. Era... A discoteca abría as 12 e eu ás 11 andaba pola corredera por Tui a correr como colega a vender entradas, tío, a quen fose. Pa Nubis, que hoxe estreno unha canción. E cantei cos Purganti esa noite. O sea, o que dediquei en John Beef e con Cález, que de Cález os escoitaba, era de la mafia del amor. Sí. Toda esta vaina. Dixen, que hostia fago aquí, tío, sabes?
Pois sí, o tes, Pois aí o tes. E empecé a cantar a canción esa que era todo bien, todo bene, e a xente respondía, tipo, ao final era como se te fixeron unha pregunta, sabes? Sí. Mítico de, que tal estás, todo bien? E tú, todo bene. Pois a xente Era a colleu con resposta. iso, tío. E todo De feito, o mundo era a respondía con iso. Sí. Entón, pois aí sí que me empezaron xa como a coñecer máis a través desa canción. E logo xa, pois, Ao final unha canción moi criticada para que veas, ao final o importante é perder a vergoña e facela, O sabes? importante é que che dé igual o que pensen os demais. Si tú crees nalgo, que che dé No, igual o tal que cual. pensen os demais. E sempre Tal cual. cuando haya certas personas que che apoyen, porque tú ao final sempre tuveche xente Sí. que te apoiou, sabes? Mal ou ben, ou Sí. foran poucos ou moitos, sempre tuveche xente que te apoiou. Tuve sorte de que ao final meus colegas tamén sempre foron máis maiores que a min. E en certa parte tamén me axudaron un pouco a ter un poquinho pés na terra, que eres un chavaliño de aquí que de momento está aí salindo ben, a xente o está conocendo, pero sigue tranquilo, sabes? Estás cantando nunha das mellores discotecas aquí da zona, está lo facendo Vale, ben. pero ponte en sitio, correcto, ponte en situación. Vale, pois, tendo en conta un pouco toda esta evolución, vámonos a ir ao apartado actual, o máis actual, para que a xente poida saber, non? Como chegache hasta aquí. De todo isto que comentamos, de toda a evolución, que sei que quedaron cousas no tintero, comentaremos incluso noutro momento, pero sí. Molaría que aprendeche tú de todo isto. Por exemplo, ahora, en que punto estás? En que estás ahora mismo? Como, despois de todo isto, a que tes o foco posto, en donde tes o foco, e que aprendeche de todo isto para poder transmitir algo de sabiduría aos emerxentes. Pois mira, todo isto, pois podo decir que... Pois mira, se tes un sincero ao 100% e ti sabes todo o que vivín, sabes que estuve aquí, que estuve Sí. a punto de... Sí. Que sean eles mismos, tío. Eu que saco todo iso, que sean eles mismos, que fagan as cousas de corazón, que non queiran buscar a fama de eu son tal, porque tamén cometí ese error. Eu tamén iba con eses aires de non me toques, sabes? E hoxe en día digo, falando mal, é claro, con gilipollas, porque ganeime moitos enemigos, sabes? Pero hoxe en día, tío, despois de todo o mal que pasei, cando caí na depresión, bueno, con todo, que sean eles mesmos, tío. Que cuiden a xente que está ao lado súa, que fagan o que les queran sempre de corazón, que non queiran buscar ser famosos nin conocidos no barrio, nin na tal, nin querer... Todo chega se o faz ben e se o faz de corazón. Pero sempre ser un mesmo. O mellor consello que podes dicir a un consejo. artista. Sí. O mellor consello de todos. Sí. E si, por exemplo, tú tuveras que dar un consello ahora mismo, non darías probablemente ese. Sería o mesmo ¿Verdad? consello. Sería o mesmo Eu tamén o diría. Tamén. Non podo facer A outro. meu pensar, igual, pues, habrá máis, non? No, pero, é que é 100%. pero aprendín iso, tío, ser un mesmo pouco. Ao final, cando empezas como a despejar un pouco musicalmente na zona, empezas a pues, irte a Madrid, como fun eu nesa época, e tes unha xente a teu alrededor que non... que quere facerte artista, pero antes de querer facerte persona que madures para que aprendas, eu penso que aí está o error e penso que cando a cabeza non... Tes toda a razón. Sí. Tamén é importante, mira, resumindo un poquinho o que dice, aparte de ser un mismo, a importancia de rodearte de boas personas. Inda que en algún momento te atopes con alguén que o mellor non te leva polo camiño e tal, tamén, eso todo tamén te enseña, Sí, vale para aprender. Tamén te enseña obviamente. moitísimo. Sí. Pero sí que é importante elegir ben pois, a quen tes ao lado e a quen lle fas caso. Eso é super... E agora mesmo tamén, de feito porque temos un poquinho tempo, Vale, sí, pero que é certo, volverá é certo. noutra ocasión, ou Sí, evidentemente para falar, porque ten cando moitísimo que queramos. contar, é Moito unha que mágoa contar. que teñamos que ter tan pouco Sí. tempo agora mesmo. Oxe, dos así. Queremos facerte 3 preguntas que fixo a nosa invitada anterior, Virginie. Vámonos ir directamente ao salseo. Vai meterme nun apuro ahora, claro. No. No, Mira, a tampouco, primeira pregunta a mí é moi sinxela. Se tiveras que elixir unha banda sonora para a túa vida, cal sería? A de Naruto. Toma! Ostras, chaval, qué directo, sí, señor. Sí, moi ben, Mirei os 700 capítulos hai un mes. Ostras, chaval. E chorei como un neno pequeno, tío, xurte. A de Naruto. Non me esperaba, A de Naruto é moi boa banda sonora, Moi boa banda sonora, moi boa. señor. Entón, a seguinte pregunta é serie favorita de infancia, Naruto, pode ser? Como? Repite? Serie favorita de infancia. Hai Naruto. competencia, creo, Eu creo que hai competencia. Sí, non? Sí. Tío, que miraba moitos, tío. Molábame moito Detective Conan. Oh, moi ben tamén. Detective Conan. Detective Conan ten unha banda sonora boísima. Espectacular, tamén. brutal. Sí. brutal. Non recordo como era, pero molábame moito por como era el, tío, que era moi pillo, sabes? Sí. Eu tamén de pequeño tamén era bastante así, un poquinho tal. Detective Conan. Moi ben, moi Detective boa. Conan, non me esperaba eso. Eu estaba pensando en Dragon Ball, directamente. Que
Que sí, bueno, Dragon Ball tamén, pero... A seguinte sí que... A seguinte xa non é... Buah, a seguinte está boa. A seguinte non é de boa xa. A seguinte é materia boa. A seguinte aquí, Virginia dixo... A matar, ¿no? Sangre. Sangre. A pregunta é... Que cantante... Barra artista. Barra artista, barra... Sí, cantante, sí, barra artista. Sí. Femenina, o sea, muller, entendo. Ponte moitísimo. Moitísimo. Podes haber traballado con ela, matiz que teño aquí escrito. Que dixo Claro, ela. o sea, que artista femenina me... Sí, te que ponga- gustache moitísimo. me pon, sí. o sea, Sí, me sí. mola. Unha cabra loca. Efectivamente, a nivel sexual. Uai. Se tivese só unha... Espera que saco lista, a ver, espera. Ostras, no, A ver. tío, ahora sí que me pillas, tío. O podes... Ela foi a pillar, Virginia foi a pillar. Ela No, iba a no, no. pillar. Despois xa lle direi ao tío, non te preocupes. Sí, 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 aquí trae as orellas. María Becerra, creo que sí. María Becerra. Juro, mira. Estás pensando... É que estou entre dúas ahora mismo. Xuro que estaba pensando na Cale a mesma. outra. Ou Emilia. ¿No? Estou entre tres. María Becerra, Emilia e Nicky Nicole. Vale. Pero esa non é a canción que estivo... É a canción que estabas cantando. É a canción que estaba cantando antes. Teño unha canción das tres. Que cantan as tres tal cual. Que forte, que forte. Ahora, por si queres mirar tú, por facer tú un ranking, podes poñer a canción esas tres aí xunta, ¿eh? Vaya preguntiña tamén, Ah, no, a Te vou outra. botar a bronca despois. Non ela Emilia Becerra e Nicky Nicole e a outra era Tini. Y yo Esa me ca- le pegué. Era Tini. É Tini, ¿no? É Ese Tini. A tema. outra é Tini. Non Y yo recordo. me le pegué. Sí, son, é Tini. É Tini, ¿no? Sí, Seguro, sí, sí. Emilia, Nicky Nicole e Tini. ¿Ves? A mí, por ejemplo, Ah, sí, correcto, si sí. me dices das tres, yo te diría Emilia, por ejemplo. Me parece que es súper guapa, tío. Tiene Sí. una cara muy especial. Eu penso que é a máis guapa artista latina. Pa mí, a mí me gusta. Bueno. Pero bueno, a pregunta que dixestes, pues, Pues ahora tes unha tarea Agora importante. tes unha boa tarea. Facer ti 3 preguntas pro seguinte. Claro. Podes meter sangre tamén. Podes facer sangue, podes ser Tens que boa facela aí persona. a cámara, vale? Sí. pero pa quen, non sabedes pa Non quen, sei. pa quen é, non? Non se sabe. Non se sabe. Podesme repetir as tres preguntas que dixo ela Que para sempre- pillar unha idea? Vale, ela dixo, vale, se queres te digo unhas cuantas de outros artistas. Vale. Unha Sí, foi, claro. se tiveses cartos, que sería a primeira cousa máis random que mercarías, en plan, non ten un caso, non, cousa random calqueira. Se tiveses cartos tamén que farías para a humanidade, se ti, que cantante ou artista odias, despois as tías en plan O banda sea, sonora. esa xa está, non? Esas xa están, están, pero xa podes están. facer un matiz distinto, se queres. Ou Vale. podes repetilas, se Vale, a che gusta primeira. algo. A que artista español lle tirarías beef nunha canción? Qué buena esa. Que farías se un sello discográfico te ingresa certa cantidad de dinheiro? Invertiríalo ou solucionaría esta vida? Dios. E a Mola, terceira... Aí xa podes sangrar un pouco, si queres, Non ten por que ser musical, non? No, para nada. O que queiras. Pode ser persoal directamente. Supongo meter de política e todo. Sí, sí, Aí sí, la que non libremente. teño nin puta idea de película, pero de política. O pero que queiras. Estamos todos igual. Que opinas do que lle pasou obviamente nestas semanas a Maduro? Opinión sincera. Estoy en contra. Bueno, o sea, que opina de todo o que fixo Sí, Trump sobre arrestar a Maduro, Vale, vale. etcétera. Vale, Para que se entenda a pregunta. Hai que meterse en política. Guapísimo, sí. Eu pensaba que iba a decir, lle podes nun un pa un a Pedro Sánchez, sí ou non? Resposta clara. Ostras, pois esa mola... Qué guapa. Pero Vale, que deixa que está, deixa que está. Pedro Sánchez, eu penso que é moi Contra- alto, contra Abascal, ten dijiste? moita, no, un pa un ti contra Pedro Ah, Sánchez. tú contra o Pedro. Ten moita envergadura, é moi Darías, alto, ten alcance, sabes? Eu penso Pero que agora está moi flaco, Sinceramente, eu teño visto agora fotos del, está moi flaquiño. Pero creo que- mira, sobreviviu ao COVID. Sabes? Sobreviviu a un volcán, sabes? É unha persona moi poderosa, no fondo, Eu Pode penso ser, que sí. pode ser, é un reptiliano. Perfecto. Bueno, pois eu creo que foi un placer para todos. Imagino que para vos tamén, que valeredes moitas cousas e esperamos volver a verte. Sí, por aquí sí. para Emerxentes. E con moito máis tempo para Sí, a falar de verdade. tantísimas cousas Sí, que echa seguro que lle queda moito por contar, Sí, E sí, moito salseo, ademais. Uf, Moito. estaré encantado de vir, sobre todo de entrar aí dentro. Veña, va. Ojo. Pois vémonos na siguiente entonces. Sí. Perfecto. Aquí nos vemos.
Emerxente. Podcast.